A Xunta de Galicia potenciará no vindeiro ano a formación en oficios tradicionais coas novas bolsas para aprendices, que promoverán a transmisión do saber artesanal ás novas xeracións. As bolsas, dotadas cun millón de euros, permitirán formar a uns 50 aprendices e complementarán o programa Aprender da Tradición, que busca preservar e actualizar os oficios e técnicas tradicionais. O conselleiro de Emprego, José González, destacou esta mañá durante a súa visita a Rianxo a importancia de garantir a remuda xeracional nun sector clave para Galicia, como é o da carpintería, cunha forte tradición que combina coñecemento artesanal e innovación. Dende a Xunta de Galicia, dende a Fundación de Artesanía de Galicia, temos o máximo interés en conservar todos os oficios tradicionais. Hai unha cuestión que estou seguro que vamos a coincidir cos artesáns hoxe aquí, que ten que ver coa remuda xeracional. Queremos apostar por esa remuda, porque volva a haber aprendices, porque a xente entenda que os oficios tradicionais tamén teñen un futuro. O ano pasado, pois, fixemos, ou neste ano 2025, estivemos traballando con un programa que é Aprender da Tradición, e o que vamos facer no ano 2026 é reforzar ese programa a través de bolsas de aprendices, dotando cun millón de euros para poder chegar a 50 aprendices. E queremos que se faga da forma tradicional, que eses aprendices estén aprendendo oficio e cobrando xa dende o primeiro momento. Por lo tanto, pois vamos a hacer un esforzo moi importante da Xunta de Galicia, como digo, para apoiar nos diferentes oficios tradicionais esa remuda xeracional. O goberno galego aposta por impulsar a artesanía como motor económico no rural, co obxectivo de vertebrar o territorio e promover o emprendemento local. Dentro deste compromiso tamén se apoian iniciativas como os encontros de embarcacións tradicionais, que visibilizan e valoran o patrimonio cultural galego. Este oficio, se non me equivoco, é o único actividade artesanal que foi declarada ben de interés cultural. O que pasou que, de todas formas, ao mellor eso nos encerrou nun romanticismo mal entendido, pero nós seguimos apostando por a remuda xeracional, debería, al menos esas bolsas, pero sí a creación a futuro de un ciclo formativo desde os seus niveis máis básicos. Se pode entender que quedamos moi poucos e que non ten demasiado sentido xa que apostemos por este oficio. Eu entendo que sí, porque sería o coñecemento que desaparecería, pero ademais é que pensemos que, aunque estemos construindo poucos barcos, quedan 2.500 embarcacións de madeira profesionais que, se non poñemos remedio, antes ou despois van quedar sin ser atendidas por personal cualificado. Estas medidas forman parte dun plan máis amplo que inclúe o Plan Estratégico de Comercio 2025-2030, cun investimento total de 320 millóns de euros para apoiar a remuda xeracional e as novas vocacións no eido artesanal. Así, a Xunta continúa a súa aposta por garantir que as tradicións artesanais de Galicia non só se manteñan vivas, senón que tamén se adapten ás necesidades do futuro.